Tres familias recolleron este mediodía as chaves dos seus futuros fogares. A Xunta entregou 3 novas vivendas protegidas no barrio Pontevedrés de Monteporreiro. Tiñamos un edificio que non reunía as condicións para poder alugar ou vender, un edificio do Instituto Galego da Vivenda e o Solo, e, polo tanto, un dos obxectivos máximos da Xunta de Galicia é pois rehabilitar o xa construído, poñelo en valor e, polo tanto, que facilitarlle ás familias que teñan acceso a unha vivenda. Son pisos de 74 metros cadrados con 3 dormitorios, terraza particular, rocho e patio común. As familias terán que asumir un aluguer mensual de 91 euros. E seguir afondando e traballando porque a vivenda, pois o COVID, o que nos ven a dicir que é o lugar, non, máis seguro, pero tamén o lugar onde facemos familia, onde nos reunimos cos amigos, onde pasamos moito tempo e todo o mundo ten dereito a unha vivenda digna e a uns precios asequibles. A Xunta de Galicia investiu preto de 200.000 euros nas obras de rehabilitación do edificio que as acollen. As actuacións centráronse en mellorar a eficiencia enerxética do inmoble. Este é un edificio no cal, pois se fixo unha modificación dende o tellado, pasando pola carpintería exterior, as fachadas en sí. Pontevedra conta con aproximadamente 600 vivendas de promoción pública. Ademais, está prevista a construción de 33 novas en 2 solares da cidade. A metade delas xa contan coa licenza de construción.